Os produtos en glute son cada vez máis habituais nas dietas e nos fogares de moita xente. Agora chegan tamén con normalidade e regularidade ás igrexas galegas, onde os sacerdotes dispoñen das obleas sagradas sen glute para os fieis que as soliciten. É unha necesidade, tens que ofrecer tamén este servicio porque así as persoas que sufren tamén estas intolerancias pois poden vivir as celebracións completas como calquera outra persona que non ten intolerancias ao gluten, non? Poden alimentarse ca palabra de Deus, pero tamén se poden alimentar co corpo de Cristo, non? Conscientes da realidade das persoas celíacas ou con sensibilidade ao glute, as igrexas veñen incorporando dende hai un tempo na liturxia relixiosa as obleas sen glute para os fregueses. A súa implantación no Barbanza é ampla e en templos como este de Boiro algo máis recente. Parroquias como pode ser Ribeira, pode ser tamén en Porto do Son, Noia. Na comarca, si, hai varias parroquias, sobre todo as principales, as grandes, digamos, as cabezas de zona, que é onde máis frecuencia pode haber de xente, pois é onde se presta tamén esta posibilidade. Os prezos son moi superiores aos das obleas tradicionais, pero neste caso asúmenos sen pestanexar. En xeral, a realidade das persoas que deben seguir unha dieta sen glute é moito máis complicada a nivel económico. Afrontan un sobrecusto anual estimado de 1.000 euros en alimentación específica. Son produtos os sen glute de media un 153% máis caros que os convencionais. Mucho. A ver, yo la puedo absorber ese sobrecoste, pero es mucho para una familia media, sube mucho el gasto de la compra. Y bueno, no sé, los pasteles y todo, es que es todo carísimo. Un pan de trigo normal que pode costar 2 euros, de trigo sarraceno ou alforfón ou trigo mouro, que é como se chama en Galicia o trigo sarraceno, e é sin gluten, ronda os 4,60. Entón é unha diferencia moi grande. En España, aproximadamente un 1% da poboación é celíaca, unha prevalencia que oscila moito entre o 1 de cada 71 en nenos e 1 de cada 357 en adultos.